Diego, bueno, como primeira titularidade outro día co primeiro equipo, partido oficial, como viviche? E como foron os instantes previos, como cho dixo Óscar que ias xogar? Bueno, bos días o primeiro, non? Bueno, pois moi contento pola primeira titularidade. Unha lástima o resultado e a expulsión que penso que nos condicionou un pouco. E a verdade é que noteime ben, noteime con ritmo ben, fui madurando co partido e a verdade é que eso, foi unha lástima da expulsión, pero eu noteime ben. Bueno, despois dese primeiro teito da temporada no Arenteiro, onde eras importante, titular indiscutible, como levache estes partidos onde tiñas pouca participación, estabas xogando máis ben pouco, algún partido non xogache? Ben, leveino ben, ao final estar aquí onde quero estar, ao final xogar ou non depende de min, depende do míster e eu intento estar sempre o mellor preparado para ter os máximos minutos posibles e poder axudar o equipo. Entón xa che digo, leveino bastante ben. Bueno, despois dese primeiro partido como titular, desos minutos de outros encontros, onde cree o propio Diego que debe mellorar no terreo de xogo? Pois non sei, notome ben, quizás na toma de decisión a veces, porque intento darlle moita continuidade ao xogo e igual teño que ser un pouco máis atrevido, non sei, ir madurando co xogo e xa che digo, o tempo darame os resultados, seguro. Outra cousinha máis, semana especial, o sábado un derbi, que se fala no vestiario dese partido, como afrontades ese encontro ante o Racing? Nada, pois como calquer outro equipo, moi motivados, non? Ao final son 3 puntos que queremos obtelos como sexa, iremos a ganar, seguro que hai un bo ambiente e a verdade é que será un partido bonito seguro, porque eles estarán moi motivados e xa che digo, nós tamén iremos ao máximo. ¿Qué tal? Pepe Torrente de la Cadena COPE, hablando un poco del partido del sábado. Ellos están haciendo una temporada mala, están penúltimos, llevan muchas jornadas sin ganar. Con todos esos condicionantes, ¿crees que el Depor es favorito o en este tipo de partidos todo se iguala y no hay ningún tipo de favoritismo? A ver, eu penso que no fútbol nunca pode haber un favorito, non? Xa que eles levan unha mala racha, eso é certo, pero ao final nun partido nunca se sabe e eles van dar o máximo, xa che digo, entón non vou dicir un favorito, vou dicir que o Depor vai ir a gañar, vai ir a xogar ben ao fútbol e faremos todo o que este na nosa man para levar os 3 puntos para a Coruña. Volviendo un poco al anterior partido, claro, tú eres un futbolista ofensivo que te condiciona para bien que el Depor tenga la pelota, que puedas encarar. Claro, una expulsión tan temprana hace que el plan de partido cambie. No sé un poco, incluso tú a nivel personal, ¿cómo te planteaste el partido? Porque seguro que salías con una idea o salíais en general todos con una idea y al minuto 7 todo está condicionado. No sé cómo te cambió también a ti. Sí, non, condiciona, ao final quedar cun home menos condiciona un pouco o partido. O Cartagena eu pensei que ibase meter atrás, pero claro, ter un home menos, un home máis eles, pois subiron a atacar, entonces nós tivémonos que replegar un pouco máis ou ser un home menos. E na outra situación de partido tocou traballar máis, esforzarse físicamente para poder axudar o equipo, non? Hablaba un poco Fernando Soriano de las razones de por qué te repescan, ¿no? Sobre todo, bueno, y también el míster Gil Sanz, de ir acelerando los procesos, ¿no? De que te puedas ir acostumbrando a lo que es el fútbol profesional, a todos los niveles. No sé si tú, más allá de lo que te decía Javi, de que estés jugando más o menos, si estás notando esa mejora o esa progresión en estos meses que llevas en el primer equipo, en una categoría superior a la que estabas. Sí, dende logo, xa solamente as instalacións póñennos todo o que teñen na súa man para que melloremos día a día e esa mellora sí que se nota, é existente, a verdade. Os campos de entrenar, as instalacións, todo, axúdanos a mellorar como futbolistas e despois ao final segunda división é un pasiño máis que a primeira ref, hai máis nivel e polo tanto axúdame a mellorar. En canto ao rival, como ves o Racing, temporada complicada, está aí abaixo, como se estás vendo? Pois a verdade é que vexo bastante pola televisión e vexo que é un bo equipo pos poucos puntos que levan. A verdade é que eu penso que é un rival bastante perigoso, aparte seguro que veñen moi motivados, xa que o ser un derbi é un partido un pouco máis especial, non? Xa che digo, como dixen antes, non hai ningún favorito, ao final iremos todos a dar o máximo e esperemos que o Depor leve os 3 puntos.
vai haber un bo ambiente, colgáronse ese cartel de non hai entradas, esperas un ambientazo, eso, que un bo ambiente das dúas afeccións, unha festa do fútbol galego. Sí, totalmente, ao final é un derbi galego, é unha festa do fútbol galego, como ti dis, seguro que hai un ambientazo, a verdade. Vale.